De luns a venres en Radio Oleiros, Outra Mirada. Iniciamos esta segunda parte de Outra Mirada hoxe para falar de intelixencia artificial. Dirá xente, que lles deu a estos para falar de intelixencia artificial? Bueno, porque unha veciña de aquí de Oleiros, Fina Paulos, e o seu compañeiro Óscar Rey acaban de presentar un libro que se chama Intelixencia Artificial para a Sociedade. Ten a particularidade esta obra de que é o primeiro libro escrito íntegramente en galego que xira ao redor do tema da intelixencia artificial. Ademais, son dúas personas, tanto Fina como Óscar, que traballan no Instituto de Educación Secundaria Maximino Romero en Lema. Temos connosco os dous, Fina, Óscar, que tal? Moi bo día. Hola, bo día, que tal? Hola, bo día. Imos a falar un pouco do tema deste libro. Vos, polo que vin, sodes dúas persoas con experiencia en innovación educativa e había un tema que me chamaba moito a atención, que era que levades anos participando en proxectos destinados a fomentar o impacto positivo de intelixencia artificial. Por que me chamaba a atención esto? Porque non sei por que moita xente temos como a sensación de que a intelixencia artificial foi algo que chegou agora, non? Co tema, por exemplo, de ChatGPT e demais asuntos. Quería empezar xusto por aí. Por que temos esta sensación agora? Quero dicir, que é o que cambiou últimamente para que se comezase a falar máis de intelixencia artificial? A ver, empezo eu entón. Vale, vamos a ver. Adiante. Bueno, eu son profesora de informática e dende hai 2 anos imparto esta asignatura, como ben comentabas, a de intelixencia artificial en cuarto da ESO. Empezamos con esta asignatura, como ti ben dis, é unha materia que xa hai, se miramos hacia atrás, pois ao mellor desde mediados do xa de 1950 ou por aí xa xurdiu a intelixencia artificial. Pero é quizáis agora, aquí en todo o que é publicidade nos medios de comunicación, cando empezan a salir pois cousiñas que se están facendo con intelixencia artificial e que está tendo moito impacto. Nós consideramos o ano pasado pois que era moi adecuado, moi oportuno impartir esta materia no IES, e bueno, collina eu, este ano repito, e o que estou vendo cos rapaces é que supónlles moita motivación á hora de traballar, porque nós pensamos que a adquisición de coñecementos no alumno non só se acada na aula, senón tamén fora da aula. E nós, como ben decías, proxectos que levamos a cabo, pois tratamos valores como poden ser a igualdade, a violencia de xénero, o traballo en equipo, ou, por exemplo, moito a diversidade de persoas. De feito, o ano pasado fixemos un proxecto con talentos inclusivos que, vamos, para os rapaces supuxo aprender moitísimas que na aula non podemos ver. Entón, son experiencias que collen a maiores fora do que é o ámbito escolar, digamos, dentro do IES. Óscar, unha das cousas que máis destaca sobre a obra é o tema da ética e da responsabilidade na intelixencia artificial. A que nos referiríamos con esto? Bueno, fundamentalmente comentábamos antes de que nos anos 50 a intelixencia artificial estaba restringida a un campo meramente científico, non? Agora estáse popularizando fundamentalmente porque ten un impacto na vida das persoas en todo o que facemos no noso día a día, non? No, hai moito máis a la que ChatGPT. Temos, por exemplo, pois a nosa actividade nas redes sociales que se está estáse monitorizando continuamente a través dunha técnica que se chama machine learning para que despois as empresas, de algunha maneira, con big data, sexan capaces de animarnos a tomar decisións, non? Ou mismo cando estamos vendo Netflix nos suxiren películas, aí temos a intelixencia artificial. Que pasa? Que detrás de todo isto, obviamente, ten que haber unha protección do cidadán e ten que haber un uso responsable de ferramentas que están, xa digo, moito máis encima do que nos parece e obviamente ten que haber unha protección para o cidadán. Entonces, no noso libro dedicámoslle un capítulo á ética, ao uso responsable das ferramentas. Por exemplo, se construímos un deepfake educativo con Castelao, co obxectivo pois de que fomente a doazón de órganos, ao mesmo tempo se vexa que se puidera facer un uso fraudulento ou malo desas ferramentas para causar dano, non? Entón, nós o que queremos en todo momento é democratizar a intelixencia artificial, levala ao campo educativo, ao noso terreno e, fundamentalmente, pois eso, que se utilice a IA de forma intelixente e responsable e con ética. Fina, cando falamos de intelixencia artificial, e agora nesta época non quero insistir moito no tema de ChatGPT, pero bueno, é unha ferramenta que aí está e que agora pois como que parece que todos estamos máis ou menos familiarizados con ela. Claro, ti comentabas antes que das clase a rapaces e rapazas de cuarto da ESO de intelixencia artificial. Precisamente como se loita contra eso ou como se consigue o equilibrio entre animalos a que utilicen a intelixencia artificial e á vez non utilicen a intelixencia artificial, pois por exemplo, para dicirlle a ChatGPT que lles faga un traballo. A pregunta é a típica pregunta que nos fan na formación cando imos por aí dar clases a outros profesores compañeiros. É moi doado. Nós opinamos o seguinte: hai anos saliu internet, todos consultábamos, accedemos a internet pois para buscar material para facerlles exercicios aos rapaces. Antes accedíamos a libros, bueno, que tamén o facemos agora, ou, non sei, a enciclopedias. Hoxe en día temos ferramentas de intelixencia artificial. O que lles temos que ensinar aos rapaces é, son ferramentas que vos van a axudar a estudar, a conseguir exercicios. Os rapaces chegan á casa e teñen que facer un exercicio, pois, por exemplo, para repasar algo de ortografía, pois teñen que saber usar, manexar determinadas ferramentas de intelixencia artificial que lles van a permitir facer esos exercicios, igual que se foran a internet. Nós como profesores, como docentes, que temos que facer? Pois ao mellor cambiar o sistema de avaliación que estábamos seguindo ata o de agora. É dicir, o típico de a un rapaz pedirlle unhos exercicios ou faime unha redacción e o rapaz chegaba á casa e ou lle axudaba o pai, a nai ou algún irmán. Agora sabemos que lle vai axudar, que lle vai pedir axuda a unha ferramenta de intelixencia artificial. Entón, nós o que teríamos como docentes é, mira, traes má redacción, pois en vez de facela na casa, a fas aquí na aula. Ou tes que traer un traballo da casa, logo na aula aquí, diante do resto da clase, pois telo que defender. O que supón pois que o rapaz teña que estudiar eso, teña que completalo, teña que darlle unha volta e redactalo de outra maneira. Nós pensamos que as ferramentas con intelixencia artificial veñen para axudarnos. De feito, bueno, quen sabe un pouquiño, ti pódeslle pedir a calquer IA, pois dame un boletín de exercicios con estas características. En un par de segundos xa tes un boletín de exercicios que ti lle podes poñer ao alumnado. Ese tempo que ti gañaches, pódelo usar para sentarte con outro alumno que ao mellor ten certas dificultades de aprendizaxe e podes dedicarlle ese tempo que ChatGPT, Copilot ou a ferramenta que fora che proporcionou para ti poder adicarlle exclusivamente a ese rapaz. Ademais de que podes ter material específico para cada rapaz. Podes ter unha ensinanza totalmente personalizada para segundo as necesidades de cada un. E que, Óscar, quería preguntarche agora polas aplicacións para a educación que levades a cabo coa intelixencia artificial, pero tamén insistindo un pouco nesto que estaba comentando Fina, non? Que temos, non sei por qué, a percepción de que o uso de ferramentas como a intelixencia artificial, pois por exemplo, como estaba dicindo Fina, para preparar un boletín de exercicios é como algo negativo, algo que nos leve, que queramos adiantar tempos e tal, como que está mal visto, pero realmente non, é algo moi moi positivo. Como aplicades a intelixencia artificial? Eu creo que é importante que non se trata de fusilar os contidos, sino de que realmente eses contidos se utilicen no lado positivo, non? O alumno tamén pode chegar a casa a estar preparando un examen de inglés de verbos irregulares e dicirlle dame estes exercicios para repasar. E despois, que unha vez el os faga, pois lle dé as solucións, non? Pero hai moito máis alá, hai moito máis alá. Eu, por exemplo, podo dicir que a intelixencia artificial nós estamos enfocando moito na atención á diversidade. Hai ferramentas como Natural Reader que lle permiten a unha persona que haga pois, de alguna maneira ler os apuntes. Ou imagínate en Canva que incorpora ferramentas de intelixencia artificial. Como se pode levar a cabo a inmersión lingüística na aula cando teño un alumno paquistaní na que o profesor descoñece o idioma, pero lle fai a traducción automática das presentacións. Quero dicir, aquí ahora xa vemos a IA de outra maneira, aquí ahora xa vemos como unha aliada, xa non é tanto ese copia-pega como unha ferramenta que vai axudar ao que decía Fina, a un aprendizaxe adaptativo, a unha ensinanza personalizada, que é o que ten que tender a educación, porque non todos somos iguales. Claro. Quería preguntarvos dúas cousas máis. Esta é unha pregunta un pouco máis diferente, pero quería saber en que punto, podedesme contestar calqueira dos dous, en que punto estamos do desarrollo a nivel mundial de intelixencia artificial e se existe algún tipo de, non sei como dicilo, se perigo ou ameaza de que isto en algún momento poida irse das mans. Xa sabedes, en plan, todo esto que temos de que algún día as máquinas nos dominen, creo que é un pensamento así un pouco friki realmente, pero digo, existen riscos se se sigue desarrollando a inteligencia artificial, en que punto de desarrollo está? Bueno, todos temos que ter claro que houbo unha revolución industrial que fixo que houbera que cambiar, obviamente, no, na historia a maneira de traballar. Todos temos claro de que houbo unha reconversión industrial que causou un gran impacto na Inglaterra de Margaret Thatcher ou tamén aquí que cando houbo que tomar medidas co carbón. Sempre vai haber evolucións na historia. A historia é continua e fai evolución. Por exemplo, póñoche o caso da radio, non? Que é un medio de comunicación que se daba por morto hai moito tempo e que ahora resulta que vén a intelixencia artificial e nos din, resulta que a radio tamén pode peligrar aquí. E nós nunca tanto utilizamos a radio do instituto como cando traballamos ahora cos rapaces en intelixencia artificial, temas de xeración de sonido, por exemplo, non? Quero dicir que se trata máis da adaptación, é certo que vamos ter que facer cambios todos, que van a desaparecer algunhas profesións, pero tamén van a nacer outras novas, e trátase de ir evolucionando. Eu non creo que corra perigo nada, o que si temos que ter claro é facernos valer como profesionais cada un na súa área, pois saber utilizar a IA como unha ferramenta, non como un enemigo. Se me permites, sí, un pequeniño aportación ao que acaba de decir Óscar. Nós dentro do ámbito educativo temos que ter claro que calquer ferramenta de intelixencia artificial o que nos vai a permitir é un pouquiño o que comentaba antes, vainos axudar a facer moitas cousas e ganar tempo para outra. Pero calquer resultado que me ofrece unha ferramenta de intelixencia artificial non hai que dalo por bo. Sí. Somos nós como docentes que temos a capacidade suficiente para coller e dicir este texto me sirve, estos exercicios son adecuados ou estes non. Que ocurre? Que nós agora non imos a ter que partir de cero. Temos xa algo que nos dá unha ferramenta que nós o que temos que facer é adaptalo. Entonces, quero dicir, sempre hai que buscarlle o lado bo. Evidentemente, o que decía Óscar, todo ten o lado bo e o lado malo. Nós pensamos que ferramentas de intelixencia artificial poden axudar un montón, un montón. Temos nós que validar os resultados que nos ofrece, simplemente. Quero rematar preguntándovos tamén aos dous sobre a obra en sí, o libro en sí, Intelixencia Artificial para a Sociedade. Dúas preguntas moi claras. A primeira, é comprensible para a xente que non temos coñecemento sobre a materia? E despois, por outra banda, o tema de que está feito en galego e que é un proxecto pioneiro en galego. Por que decidíchedes apostar por facelo en galego? Bueno, en primeiro lugar, o libro é precisamente para eso, para que a xente que non ten nin idea de intelixencia artificial se achegue ao mundo da intelixencia artificial. Nós decimos que este libro va democratizar un pouco o uso das ferramentas para todo o mundo. Consiste pois nunha serie de recursos teórico-prácticos que nos explican de forma amena como levar a cabo eso. E, pois, en relación á segunda pregunta, do tema do galego, pois creo fundamentalmente que, ahora che dirá Fina, non, a súa posición, pero creo que era un espacio que se tiña que cubrir e bueno, nós vamos a aportar o noso gran de area. Vale, e agora, a miña pequeniña é o que decía Óscar, é un libro feito por un par de profesores que imparten esta asignatura e que consideraron que os coñecementos que eles teñen, pois,. Calquer outro profesor lle pode servir de axuda para cando impartan eles esa materia. E estos dous profesores, pois, plasmaron nunha obra, pois, as clases que les están impartindo nun centro do rural, o Maximino Romero de Lema, en galego, porque nós somos un centro do rural, estamos en Galicia, e pensamos que igual que hai que ensinar aos nenos a defender o seu idioma, tamén hai que empezar a inculcarlles, pois, lecturas en galego de libros de texto. E, por suposto, pois, a intelixencia artificial tamén a temos que ensinar a falar galego. Pero o importante, sobre todo, que non é un libro solo para profes e para alumnos, é un libro que pode coller calquera persona e tamén usalo, pois, en todas as súas profesións. É certo que ten un enfoque educativo porque somos nós profes, pero podería coller o calquera persona e traballar con el desde unha forma teórico-práctica, con códigos QR que se escanean e se poden ver vídeos. Bueno, eu creo que vale a pena que se vexa e que se lle dé unha oportunidade a quen este interesado. Pois, Fina, Óscar, primeiro darvos las gracias porque estadesme.